Esta nova publicación dos bolechas, da que xa se editaron 1000 exemplares, ten como obxectivo a educación en valores de igualdade. A historia consiste en que os bolechas visitan o CIM de Muros e logo dende ali, acompañados pola psicóloga do CIM, recorren todas as parroquias do concello, porque os bolechas teñen amigos en todas as parroquias do concello de Muros, e entón, saindo do CIM de Muros, percorren todas as parroquias do concello, ao mesmo tempo que a psicóloga do CIM lles vai explicando aos bolechas e os seus amigos termos en igualdade e deixándolle claro que as persoas somos todas iguales independentemente de que seamos máis ricos, máis pobres, máis altos, máis baixos, máis gordos, máis flacos ou teñamos algún problema físico ou non. Todos os centros educativos do concello xa contan con este material que se utilizará como recurso didáctico entre os máis pequenos. A semana do 25 de novembro, en que se celebra o Día contra a Violencia de Xénero, repartiránse tamén libros entre os nenos. Repartimos algún exemplar a todos os centros educativos do concello, a todos, e a previsión é que na semana do 25 de novembro fagamos un reparto de libros a todos os nenos pequeniños, porque é unha edición, é un exemplar para nenos de edades cortas, e fagamos un reparto aos nenos de idades cortas do noso concello tamén. Pero, bueno, a idea é, en principio, que os centros escolares do concello poidan traballar a igualdade aproveitando este recurso que o Concello de Muros pon á súa disposición. A iniciativa está a ter tan boa acollida que outros concellos xa se interesaron polo seu uso e mesmo solicitaron exemplares para tomar como modelo. Compre lembrar que non é a primeira vez que os bolechas toman como escenario este concello. En pasadas edicións visitaron Muros e mesmo participaron nas Carrilanas de Esteiro.